Bueno, esta música que introduce o noso tempo de opinión dos mércores en voces de Lugo de Radio Voz, o carón de Fran Bouso, a súa sección dende Outeiro de Mondo Forte. Saudos desde Outeiro de Mondo Forte. Son moitos os nomes propios de minorienses que están ligados ao mundo do celuloide. Desde Victoriano López García, Goya de Honra na cuarta edición destes premios e o que se lle dedica a Semana Internacional de Cine de Autor de Lugo este ano, ata Zuli Moreno, a Rita Hayworth Argentina e outros moitos que trataremos ao longo do verán. Hoxe é a quenda de Luís Callón. Luís Callón Fernández naceu en Santiago de Compostela 8 de novembro de 1907. A súa familia tiña casa na cidade da Paula e foi no pazo de Callón, situado no barrio de San Lázaro, onde pasou a maior parte da súa mocidade. De feito, estivo empadronado en Mondoñedo dende os 15 ata os 22 anos. Exercía de escritor e xornalista, pero tamén tivo algunha participación como actor no mundo do celuloide. Estivo emigrado en Argentina durante a Guerra Civil. Pasado ano 1939, instálase en Madrid, onde mantería o contacto co seu amigo da mocidade Victoriano López García, co que colaborou como publicista na revista Cine Experimental. Callón era un dos habituais nas parolas do café La Elipa, nas que un nutrido grupo de personalidades chegadas a diferentes campos profesionais falaban de cine e tamén de saudade mindoniense, pois na peña, ademais de Serrano de Osma, García Besabe, Fernández Armayor, Pepe Fernández, Antonio Aguirre e José Mateo, estaban os mindonienses López García, Cunqueiro Mora e o propio Callón Fernández. Como escritor, publicou Diccionario del ingenioso hidalgo Don Quijote de la Mancha en 1962, Diccionario del novelista en 1983 e Antología del pensamiento cinematográfico no ano 47, que foi a primeira obra que un autor galego adica á técnica cinematográfica e ás súas repercusións artísticas. En 1945 traballou xunto a Pío Ballesteros no guión dun documental sobre a Costa da Morte que dirixiría Royan Maruban. Ese mesmo ano escribiu o guión literario para unha curtometraxe titulada Celos, que ia ser dirixida por Francisco Ortiz e producida por Soranja Films, pero topouse coa tranco da censura que a desestimou alegando que non interesa. Participou como actor xunto a Belliano Andrés, Lola Barrera ou Amparo dos Reyes na película dirixida por Pío Ballesteros Consultaré a Mr. Brown, estreada no Cine Colón de Madrid o 26 de marzo de 1947. Na elaboración dos diálogos desta película colaborou Camilo José Cela, na que foi unha das súas primeiras incursións no mundo do cine. Luís Callón tiña previsto dirixir en 1949 a película Nido de Ampa, pero unha vez máis foi prohibida pola censura, porque nunha secuencia a policía deixaba escapar a un malfeitor, e os censores entendían que o corpo armado sempre debía aparecer como unha institución eficiente e de conducta intachable. En maio de 1979, aos 70 anos, Luís Callón Fernández foi alcanzado pola onda expansiva do artefacto explosivo que a banda terrorista ETA fixo explotar na cafetería California 74 de Madrid. Por este motivo, tivo que ser hospitalizado, aparecendo no parque de lesións unha herida estrellal en la región frontoparietal derecha. O mindoniense recuperouse das feridas e seguiu a desenvolver unha activa vida social en Madrid e numerosas visitas a Mondoñedo, principalmente na época estival, ata que morreu sen descendencia nos primeiros días do ano 1999, con 91 anos. Mondoñedo, este verán, está de cine. Gocémolo. Bo día. Luís Callón, Outeiro de Mondo Forte, os mércores, tempo de opinión, colaboración, de Fran Bouso, en Voces de Lugo, en Radio Voz.